temos edicións moi actuais de libros clásicos, nova narrativa. Falando de narrativa, sabedes quen é Fina Casal de Rei? Non van saber, mestra e escritora da literatura infantil e juvenil. Pois dunha obra de Fina Casal de Rei é a peza teatral que interpretan os nosos compañeros de terceiro A. Ir á escola non amola, démoslle un merecido aplauso. Hola amigos e amigas, hoxe ides saber a historia sobre unha nena que quere ir á escola, aunque a súa nai coida que é mellor quedar na casa. Na escola non se aprende moito, enriba velles catarros, piollos... Moito lle quero a miña nena, quero tanto a miña niña, que ainda que ten 5 anos, non amada escola, quero que xogue, que durma moito, ademais, a escola está moi longe e non quero traballar no transporte. A miña nena, nin falalo, pois non quero ir á escola, se moi desgraciada, ven aquí miña prenda, abre xiña, mira que se me con mamá, outra maneca, seguro, pero mira, desde corde verá, non ves que bonitinho, non o quero, eu só quero ir á escola. Nunca me había entendido miña filla, pero que era tanto. Hoxe empiezan todos os rapaces na escola e Ana, ao veros pasar, aínda se comprai ilusión. Entra con ganas de marchar, de fuxir como... Mira, niña, e para deixar no colegio non tiña clase. Estou moi contento. Fíxate ben, todas estas cores cercaron a mi colegio. A ver, que guai, dos yanis, presta acá. Pero agora non, aínda non é justo leer, son moi nova
Aquella que tanta veja xa non se lembrará de sus paxarás. Mira, meu sol! Mira que se ver con mamá! Unha bici! Vai, Lupi! Xa podo ir á escola! Ah, pero se non se vai á escola en bici, é eterno, non queda planada! A nai pensa que será mellor deixar que lle pase a rabecha. Colle o texto da compra e marcha seguramente comprarlle máis regalos. Quero ir á escola! Quero ir á escola! Teño que facer algo para que a miña nai me deixe ir. Ana! Ana! Despois de moito buscar atopa a Ana, pero está moi enferma. Miña rula! Meu sol! Miña soia! Miña pataquilla cocida! Meu recollido novo! Miña flor de primavera! Que tes? Que te pasa? Hai que avisar ao doutor! Aí ven o doutor! Trai de todo para mirarlle de arriba a baixo! O peor é que va a tener que pincharla no cu! E a ver que lle vai Na bolsa non vexo nada, non ten nada de cu. O corazón funciona perfectamente. Os reflexos moi ben. Está clarísimo, ten permisos escolares. Ou seja, para que me entenda, morre por ir á escola. Ai, doutor! Que fago? Que medicina lle curará? Que faz? Manda escola, diaños, como van todos os rapaces do mundo. Saíron do mundo. E para ti voulle dar isto. Un xarope para convertir as nais parvas en nais despedidas e listas. Silencio, por favor.